Bo día, rapazas e rapaces, benvidos á segunda sesión de actividades físicas Eu Fico na Casa. Imos aló. Para as actividades de hoxe, imos a precisar un balón e unha parella. Pois xa temos todo, vamos ca primeira actividade. Para esta primeira actividade, colocámonos de costas e vámonos a pasar o balón por un lado e recepcionalo polo outro. Podemos facelo un poquinho máis difícil intentando aumentar a velocidade. E incluso podemos competir con outra parella na casa. A ver quen é quen de facelo máis rápido e sen que o balón caia. Para esta segunda actividade, colocámonos de costas, un pouquinho separados e vamos a pasar o balón entre as pernas e recollelo por arriba. Igual que no exercicio anterior, podemos aumentar a dificultade facendo cada vez un pouquinho máis rápido. E xa sabedes, para que participe toda a familia, podemos competir entre nós e así damos un poquinho de emoción. Para a terceira actividade, un membro da parella ten que deitarse no chan, xuntar as pernas e elevalas, a nosa parella deixa caer a pelota, nos recepcionamos e devolvemos. O que podemos facer é, despois duns cuantos pases, intercambiar os papéis. Podemos aumentar a dificultade empregando dous balóns. E agora, para rematar, vamos a facer algún exercicio individual. Vamos a facer rodar o balón ao redor do noso tronco, vale? Xirando 360 grados. Para empezar, con menor dificultade ou para os máis pequeniños, o balón podedes facer que rode pegando o vosso tronco, de acordo? Despois, intentades pasalo. Se necesitades algo de axuda ou en algún momento ten que tocar, cando vades a cambiar de man. E os que son máis maiores xa, vale, sin que toque, e evitando, por suposto, que caia ao chan. Agora vamos a intentar pasar o balón por debaixo das nosas pernas. Vale? Intentamos manter o equilibrio e facémolo pasar. O mesmo que antes, vale? Se algún necesita que vaya tocando todo o rato, sobre todo os máis pequeniños, vale? Despois intentamos solo que toque cando cambiamos de man e despois intentamos manter o equilibrio o máximo posible, vale? Sin que caia. Neste caso vamos a facer o primeiro cunha perna e despois pasamos a outra, de acordo? E se queremos engadir unha maior dificultade, pois pasámolo xa sin parar directamente por unha e despois por a outra, intentando eso, aumentar a velocidade e facelo cada vez máis rápido e mellor. Bueno, pois xa sabedes, a intentar facer actividade física ficando na casa.